Unha das veces que fomos a limpieza na zona de Broña, na seca de Broña, pois visitamos vellos asteleiros donde se facían os antigos balandos e peirabots, non solamente de Noia, senón tamén de Outes, non? Entonces, ali, no asteleiro de Ríos, donde se fixo Joaquín Vieta, había que desfacer un vello bote a motor, que estaba ali xa sumamente contaminado, xa que estaba medio desfeito, e ali topamos unha cousa moi característica. Fijádevos en esta peza, en este martelo. Tanto Daniel, coordinador do proxecto Econoia, máis Mari da Rúa Laxe, ambos os dous mariscadores, pois me chamaron e me regalaron esta maravillosa peza. Non tiña mango, o mango tuve que poñelo eu, pero a verdade é que é moi característico, que é un martelo clásico, pero ten unha forma de sacar puntas moi característica.